Pois dende Marea no Congreso, como a sempre, estamos atendendo as demandas do noso país, particularmente neste caso, apoiando a esta plataforma en contra da mina de Touro, máis alá de Touro, non? Tamén do Pino, e mesmo pode acadar ata Boqueixón, porque estamos diante unha vez máis das políticas de Alberto Núñez Feijóo, que son auténticamente aberrantes para o noso medio natural, fundamentalmente para a saúde pública e neste caso tamén para sermos capaces de destruir pois, un xeito de vida vencellado aos usos agrícolas e tamén gandeiros. Por tanto, o que estamos facendo é denunciar e exixir a inmediata paralización desta reapertura da mina en Touro e tamén, dende logo, poñernos do lado do sentido común, do lado da defensa do medio ambiente. Pensemos tamén que temos o río Ulla, que vai ser absolutamente contaminado por esta actividade industrial e, sobre todo, principalmente, insistimos, estamos diante dunha problemática de saúde pública. É dicir, vais a afectar, sin lugar a dúbidas, a cadena alimentaria e, dende logo, as consecuencias poden ser brutais para esta contorna. Por tanto, estamos do lado da xente, destas persoas que se mobilizan, e lle pedimos encarecidamente ao señor Feijóo que atenda as demandas do seu pobo e que teñan a decencia os conselleiros e conselleras do ramo en recibir as persoas desta plataforma que teñen instado en reiteradas ocasións, ser recibidos e, dende logo, non solamente non os reciben, senón que mesmo desatenden as súas demandas. Como sempre, Feijóo do lado dos que saquean o noso pobo, das empresas, de proxectos desastrosos para o noso país, e sempre contra a xente de ben do noso pobo. Nos sabemos que as competencias a este respecto son fundamentalmente a Xunta de Galicia. En todo caso, evidentemente vamos a levarlo ao Congreso dos Diputados por vía da Comisión de Medio Ambiente, Agricultura e Alimentación, onde facemos unha serie de preguntas á ministra Tejerina. Falábamos do señor Feijóo, que evidentemente está na Champions League, da agresión ao territorio, pero sin dúbida tamén é un modelo que vemos por moitas partes do Estado, e no que, sabemos que a ministra das Letanías, García Tejerina, tamén está permitindo que en diferentes, non só permitindo, de alguma forma hai un proxecto para que todo este tipo de proxectos extractivos que afectan a saúde pública, que afectan o territorio, que afectan os tecidos productivos, se desenvolvan en outras partes. En todo caso, o noso compromiso e responsabilidade é levar e preguntar ao Ministerio que opina desta obra, desta posible afectación tan grande a toda esta zona que falamos de varios concellos.